A Agrupación Cultural Avantar organiza unha nova edición da súa iniciativa cultural Tasca e Literatura. Esta nova edición será este vindeiro domingo, día 25 de febreiro, ás 12:30 da mañá na Bodega de Flores. Neste caso, contarán coa participación de Belén de Andrade, Concha Rousia, Moncho Iglesias, Paulino Peña e Andrés Fernández. Dende a asociación, quixeron convidar a todos a participar neste evento, que conta con música e recital, en o que pode participar calquera de xeito espontáneo. Entón, dende a Asociación Cultural Avantar, queríamos convidarvos un ano máis á celebración do noso Tasca e Literatura, que nesta ocasión imos empezar este 25 de febreiro a partir das 12:30 na Bodega de Flores. Nesta ocasión contaremos con poetas como Belén Andrade, Concha Rousío, Moncho Iglesias e Paulino Peña, e tamén estaremos acompañados de Andrés Fernández. É unha actividade, bueno, como ben di, Tasca e Literatura, donde todos estes poetas recitarán pues, parte da súa poesía. Tamén convidamos a todo a que a persoa que queira acompañarnos, que tamén pode participar espontaneamente na actividade.